O mellor, o fantasticular profesor Cotón, Carmelo Cotón. Un aplauso, merece un aplauso. Vale, suficiente. Pero un poquinho máis, Eu sou a profesora Tillas, Ana Tillas. Un aplauso forte. Os oídos ben abertos, todos atentísimos, escoitando e mirando. Se todos temos que estar co cu pegado a cadeira, primeira norma. E temos que estar en silencio total. Silencio. Se queremos sair de voluntarias ou de voluntarios para participar nas misións, como pedimos permiso? O cómodo de Como arriba. de arriba? Pola primeira misión co M. O menú disparatado. Como cociñeiro destacado do noso hotel chiflado, terás que preparar un almorzo equilibrado. E imos a precisar dous voluntarios e voluntarias que A ver, como te chamas, compañeiro? Alex. Aquí temos a Ramón e a María. Hai que poñerse un uniforme de cociñeiro. Ai, xa está. Queixo, bocata de queixo, ben. É unha salchicha. E Ramón, Franco de polo. un franco de polo Huevo. e un ovo frito. O profesor de nutrición dinos que un almorzo saudable ten que levar estas tres cousas. As tres. E para esta emisión imos a precisar 4 voluntarios ou voluntarias que cumplan as 3 normas Cu pegado a cadeira. e que poñan cara de cebola. Cebola. Vou explicar en que consiste esta misión. Veredes, ten que ver co arixe dos alimentos. Os alimentos poden ser de dúas orixes, fundamentalmente. Serán solteiros ou casados Creo que non é iso. ou serán animais de alimentos de orixe animal Animal ou vegetal. ou vegetal. Preparados? Sí! Pois preparados, listos, xa. 'Os alimentos valeiros son os alimentos que teñen calorías pero non teñen nutrientes. Entón, non nos axudan a crecer cara arriba, senón que nos fan crecer o ancho, porque teñen moitísimas grasas saturadas e moitísimos azúcares. Podemos tomalos todos os días. Non podemos abusar deles. E non podemos abusar deles. Que te parece se facemos un experimento para demostrarlles o que nos provoca? Ai, sí! O profesor Chimichurri! Esta matada simboliza o meu estado. A comida entra pola boca, masticamos vais por aquí e chega, pois toca. Mais. Vale. É moi importante tomar algo a media mañá para que non vais Vale. a azúcar. Aí está, como me gustan as chuches. Así? Ponte máis, que me gustan moito, a mí non me veamos. Ai, que asco. Que asco. Parece como Mirade o que se consigue cando se abusa dos alimentos valeiros. Antes o corpo extraía nutrientes, verdad? Porque era o que sobresaía. Pero agora, o que máis vai a coller destes alimentos serán azúcares e grasas. Forza e enerxía!
mellor. Tamén hai unha pirámide da forza e enerxía. Mirade, na parte de abaixo. Na parte de abaixo. Que hai? As cousas que deberíamos facer todos os días. E que hai arriba de todo? Ver a tele. Y eso sí le da mucho, muy bien. Un deporte chamándose John Bolt, que consiste en non facer nada. Están aí sentados. Pero agora, imos facer aquí un gimnasio, profesor, imos detestar dos voluntarias. Vale, presento vos a Shakira e Piqué. Un forte aplauso. Un aplauso para estas dos. Shakira, perdón. Jesús. Estamos, perdón, ¿Si veis? Ahora para abaixo hai que tocar a punta dos pies sen dobrar os ollos. Almorzar. Súper importante. Por qué? Porque levamos toda a noite sen tomar ningún alimento. A nosa pila de enerxía está baleira. E todo iso para onde vai? Para O corpo! Despois da merenda, Shakira ainda seguir xogando no parque. Ela marchou a facer un par de recados coa súa familia e todo iso, pois, utilizando a enerxía dos alimentos e absorbendo os nutrientes. E que acabou a súa merenda e dixo: bueno, vou facer un pouco de exercicio. E foi ao salón, sentouse no sofá, prendeu a maquinilla e estaba ali queimando huellas de tira. E que non queimou casi nada de ella. Era unha pequena simulación, demostración cos nosos estupendos actores. Nada ne leva vos hábitos alimenticios. É alguén que come fatal e demasiado de cousas moi malas e non fai exercicio. Aquí medramos o alto. Imos alá. Yo soy cocinero, préstame atención, cuida con esmero tu alimentación. Yo quiero golosinas, está fenomenal. No tiene vitaminas, pero me da igual. No uses criaturas, sabes que comiendo, come mejor verduras, sufre